O que comezara como un hobby en 2018 acabou converténdose nun proxecto cultural, artístico e persoal no que elas son as protagonistas. A artista Alísa Cotelo decidiu comezar a subir ás redes sociais fotografías coma estas, nas que as Barbies dan a coñecer diferentes recunchos da cidade de Pontevedra. Yo empecé coleccionando muñecas en unas navidades que fui a casa de mi madre y descubrí la muñeca de mi infancia, la Barbie, súper articulada. Entonces a mí, como me encanta la fotografía, claro, para mí era como un maniquí. Entonces empecé a coleccionarlas, de hecho compraba varias del mismo formato, digamos, de la misma muñeca, para cambiarles la cabeza y hacer muñecas diferentes. Porque precisamente por ese cuerpo articulado. Y entonces, nada, a mí como me gusta sacar fotografías al aire libre, claro, el entorno era Pontevedra. Y dije, pues voy a hacer un proyecto sobre Pontevedra que va a quedar súper chulo. Y entonces, pues fue ese el detonante, digamos. Con máis de 100 Barbies na súa colección, neste proxecto Elisa Cotelo conseguiu unir as súas paixóns, a fotografía e estas tradicionais bonecas. Ademais, detrás delas hai unha importante reivindicación. A mí me encantan porque ahora no son como cuando yo era pequeña, ahora las hay altas, bajitas, curvis, negras, con vitiligo, con pierna ortopédica, de todo tipo, ¿no? Y entonces, para representar también la diversidad de cultura que hay en Pontevedra y para representar la diversidad de personas que hay, pues me parece superinteresante y superchulo. Tras a crise do coronavirus, esta artista pontevedresa quiso aportar o seu gran de area fomentando o comercio local. Na nova normalidade, estas Barbies deixaron as rúas e as prazas da cidade e comezaron a dar visibilidade a diferentes establecementos de Pontevedra. He hecho un trabajo de investigación de cada comercio, de lo que trabajaban, de lo que no hacían, de lo que sí. Entonces, diseño unas miniaturas antes de ir, pequeñitas, bien sea con plástico, con cartón, con arcilla blanca, las pinto con acuarela, lo que sea necesario para que parezca que está allí o que tiene productos de ese local. Y luego voy, hago las fotografías y luego en casa las edito con Photoshop y demás. Un trabajo, o sea, me lleva tiempo, pero realmente las fotografías están hechas in situ, no es que estén editadas de que no están allí. Y nada, realmente alrededor de 20 horas cada sesión en total, o sea, del trabajo previo, durante y después serían alrededor de 20 horas. E tras visitar máis de 30 comercios locais, Elisa Cotelo decidiu poñer fin a esta iniciativa, pero o proxecto Barbies de Pontevedra sigue en pé. La gente quiere que vuelva, la gente quiere que vuelva a hacer otra iniciativa. Algunas personas que se han quedado fuera porque ya había cerrado la lista, he intentado ser flexible, pero es que tengo que seguir, ¿sabes? Entonces les he dicho que desde luego volveremos a hacer otra iniciativa, si no igual similar, porque ha sido muy buena la acogida. Estas Barbies seguirán dando moito que falar na cidade do Lérez e de feito no canal Rías Baixas estamos xa preparados para seguir os seus pasos moi de cerca coa nosa propia reporteira.